dediqueime á xeografía. Na xeografía metemos varios mapas para localizar Lugo, añadimos que en Lugo se encontra o río Miño, añadimos tamén un enlace ao Concello de Meira que é donde nace. Tamén temos un enlace a Meteo Galicia para informarnos sobre o tempo e varias rutas de interese. Logo, os meus compañeiros dos datos administrativos meteron información sobre os partidos políticos e as votacións que recibiu cada un nas eleccións xerais de 2008. Logo, nos datos demográficos, sociais e económicos temos información sobre a comarca, a área, entidades de poboación, varios vídeos, datos económicos asociados lucenses, onde hai un enlace, outro vídeo máis, logo non sei se me vou deixando algo, pero como o ordenador anda algo lento. Logo, en Historia e Cultura temos outro vídeo sobre Luar na Lubre, no Eixo do Terriño. Despois falanos sobre o patrimonio cultural de Lugo, a muralla romana, Lucas Augusti, descríbenos a muralla, os seus kilómetros, que ten unha longitud de máis de 2 kilómetros, etc. Non vai para baixo. Dalle tempo. Vai pouco a pouco. Pero estades intentando facer para baixo. Dalle clic a outro apartado. Vai pouco. Agora para subir. Bueno, esperamos que o ordenador suba para arriba outra vez. Iso é difícil. Non funciona? En Novas temos información sobre a Bursa de Galicia, é un enlace a esta páxina. Logo tamén nos fala da visita de Francisco Vázquez ao alcalde de Lugo. É un curso de educación vial en Lugo. E despois de... É un curso de educación vial, outra vez desde Lugo, a foto. Dai por aquí. En directorio de enlaces de interese temos enlaces ao gimnasio de Lugo, aos pubs e aos bares, ao Ar de Lucos, ao Centro Sociocultural de Lugo, ás festas de San Froilán, aos restaurantes, aos clubes deportivos, ao Centro Comercial As Termas, construído hai pouco, ao turismo rural, ao alquiler e venta de casas e pisos, e logo en medio ambiente falanos de novo do río de Lugo, o río Eu en Lugo, o río Miño pasando por Lugo, varias fotos. Todo vai de ríos, vamos. Granizada en Viveiro, un vídeo. Falanos do medio ambiente, outro vídeo sobre a inundación en Viveiro. Moi ben. Pasamos por seguinte. Os persoeiros máximos en internet falanos de Sergio Vallejo, que é un piloto galego de rallies de Meira. Un vídeo sobre unha carreira. Despois falanos do Milladoiro, que é un grupo galego de música folk. Un vídeo sobre o Milladoiro. Sí, señor. Así, xa rematamos. E isto é todo? E isto é todo. Moi ben, Tania, sí, señor, un aplauso.